e todos. Estamos hoxe unha vez máis, pois, na presentación dos partidos solidarios que nos unen o Clube Baloncesto Breogán e a Vicepresidencia da Diputación de Lugo, bueno, non a dos temas de patrocinio que nos temos que máis nos enorgullecen, non? É aproveitar, como sempre digo, ese autofalante que é o Clube Baloncesto Breogán e que somos as institucións, bueno, para dar a coñecer o traballo de moitas das asociacións que hai na nosa provincia que fan traballo, pois, en ámbito sanitario, social, en muitísimos ámbitos, que a verdade é que estamos moi orgullosos do noso tecido asociativo, sempre decimos, e hoxe, pois, acompáñanos Aspalu. Temos aquí na mesa a Eduardo Fernández Abel, que é o seu vicepresidente, e como sempre, pois, tamén me acompaña Salvarco, director xeral do Clube Baloncesto Breogán, e temos tamén un público a Fernando Blancos, o secretario, e a Laura Pérez, que é unha das súas monitoras. Benvidos. E, bueno, o sábado 11 de abril é o Día Mundial do Parkinson, é unha data que busca concienciar sobre os retos que afrontan as persoas e as familias que viven con Parkinson e tamén destacar a importancia da investigación e do apoio para elas. Coincidindo con esta data, o Clube Baloncesto Breogán dedicará este partido a dar visibilidade a estas demandas e a labor que desenvolve a Asociación de Parkinson de Lugo, como decía, esta iniciativa no marco do patrocinio. Eu quero tamén destacar, como decía, a importancia de invertir en investigación tanto para o Parkinson, que nos ocupa hoxe, pero como outras moitas enfermidades, porque, bueno, eso fai moitas veces mellorar de forma moi importante a calidade de vida de moitas persoas, incluso en algúns casos chegar a súa cura, así que, bueno, para que nos conte un pouco o traballo de primeira man, pois cedo xa a palabra a Eduardo e que nos conte o traballo da asociación. A asociación, pois nestes partidos solidarios é contar connosco para dar información que non é pouca a que temos aí registrada. A nosa enfermedade, o Parkinson, como non o nome indica, debemos ya as inquedanzas coa rama de medicina de James Parkinson, que aquelas persoas que apareceron con unha serie de síntomas non encaixaban en ninguna das enfermedades que prácticamente están catalogadas, e el elaborou, pois, un dossier propio do Parkinson. O Parkinson en sí é unha alteración do cerebro por unha falta de dopamina que deriva en trastornos do movimento, de alguna disfuncionalidade no cerebro e que non ten cura de momento. Aspalu, a Asociación de Lugo, naceu no 2008 na man da Asociación de Alzheimer, pero xa no 2010 creou a súa propia directiva e creou a súa propia sociedade. E actualmente somos 110, con o de hoxe que se apuntou hoxe un, somos 110 socios. Usuarios somos 56. Por que esta diferencia de usuarios a socios? Porque normalmente as familias sempre asocian ao enfermo e máis un que se chama un cuidador, que ten unha labor fundamental no combatir, como chamo eu, a enfermedade. A enfermedade en sí aparece con muitísima sintomatoloxía e, de feito, é tan difícil de diagnosticar que se tarda moitísimo, moitísimo tempo en que a unha vez que chegan a facer un escáner do cerebro xa non hai fallo. Se a rede aí, incluso hai médicos ou doutores que probas unha terapia, vamos a chamar así, e si sigues ou non a enfermedade de Parkinson. Eu personalmente quería facer, aproveitando o Día Mundial, pois unha chamada a como nos miran os parkinsonianos os que non son. Por que digo isto? Digo isto porque se nos vamos, eu por lo menos a veces coincide que vou pola calle, se moi observador, digo: "Ui, un candidato. Ui, outro candidato". Así de claro que é eso, pero non miro de mala cara. O que quero dicir con isto? Porque quero dicir con isto que nós que entrevistamos os socios, hai socios que se queixan, incluso os apartan un poquinho nos cumpleanos dos netos. E algo que vos digo. É dicir, que hai xente que o teñen aí arrinconado, que oculto, semi-oculto, e que non participa nas festas incluso familiares. Isto é grave e é, vamos, procedente de todo. Creo que levando unha boa actividade tanto intelectual como física, ese combate do Parkinson, e sobre todo como combátese con o día a día. Hai un estado que se chama off-on, no que tú levántaste pola mañá e parece como se estuveras noutra galaxia. É dicir, estás en un paro total de todos a maneira de pensar, da memoria, reláxaste, e media hora, tres cuartos de hora, podes funcionar perfectamente igual. Eso é moi difícil de conseguir, insisto que sí, pero sí é probatorio de que o Parkinson pode convivir con nós perfectamente. O tema do futuro é unha enfermedade pouco estudiada porque hai poucos avances, porque é neurolóxica e, por lo tanto, ten a súa dificultad. Con isto que quero dicir? Quero dicir que todos temos que axudar. Non estamos aquí porque os Sergas e a medicina non nos atenden totalmente, senón as asociacións desapareceremos todas. Entonces, na medida do posible, cada asociación vai a parchear os lugares onde non chega a medicina e os seus servicios. E para eso necesitamos axuda, que tamén agradecemos a axuda da Diputación, que entre todos temos que xuntar un orzamento, temos un orzamento aproximadamente 65.000 euros anuais. Por lo tanto, hai que andar. Temos que intentar buscar solución a esta subvención e aventurar un futuro agradable. Pecho xa no sentido de que gustaríame que toda a xente coñecera o número de socios. Do último ano subimos casi un 20% de número de socios. Con eso quero dicir que esa maneira de ocultar a enfermedade nas casas e tal, vai desaparecendo un poquinho, porque a prevalencia da enfermedade é, se somos 100.000 habitantes en Lugo, correspondería aos 200. E temos 100, estamos na mitad de camino. Por tanto, animo a xente que tiene esa enfermedade que non o oculte, que saia, que nos visite o noso salón que temos no recinto de Frisa, en Clara Campoamor, que ali, pues, meus compañeiros eu mesmo os podemos atender. Moitas gracias. Muy buenos días a todos. Como siempre, gracias a FREN y gracias a la Vicepresidencia de la Diputación de Lugo por permitirnos estar otra vez hoy aquí, porque es señal de que estamos dedicando un partido a una de esas entidades, asociaciones de las que creo son imprescindibles en Lugo. Aspalugo en breve cumplirá 20 años de trabajo incansable con una enfermedad, como bien decía Eduardo, pues, que hay mucho camino por recorrer, que necesita mucho apoyo y que necesita seguir dándole mucha visibilidad. Nosotros estamos encantados de formar parte de nuestra defensa de este patrocinio porque nos permite dar visibilidad a esas entidades imprescindibles que trabajan día a día y que, como comentamos anteriormente, muchas veces hasta que un familiar o nosotros mismos no padecemos esa enfermedad, pues no somos conscientes de todo lo que implica, y ya no solo para la propia persona enferma, sino para la familia. Entonces, desde el Club Baloncesto Breogán, agradeceros, Eduardo, en representación de Aspalu, todo el trabajo que lleváis hecho, que sepáis que podéis contar con nosotros para lo que necesitéis, evidentemente, pues animar a que siga aumentando, porque seguramente, pues, os ayudará a seguir dando esos cuidados a todos los enfermos. Evidentemente, por la otra parte, que el número de usuarios se reduzca lo mínimo posible, será una señal, quiere decir que la investigación avanza y que nos permite primero detectar antes esta enfermedad, que es uno de los problemas, y luego, pues, poder tener alguna terapia, alguna manera de afrontarla con mayor garantía. Sin más, más que invitados al partido de este sábado, vamos a darle visibilidad a vuestra asociación, vamos a darle visibilidad al Parkinson y que la gente que padezca esta enfermedad o que crea que puede padecerla o que quiera tener cualquier información sobre esta enfermedad, que sepa que Aspalu está a la disposición para ayudarlos. Para rematar, eu creo que Fernando deu varias claves, pero creo que unha une a enfermidade do Parkinson con outras que temos tratado nestes partidos solidarios e é esa tendencia que como sociedade a veces temos de esconder o que non é perfecto e a realidade é que non somos perfectos e temos defectos e tristemente sufrimos enfermedades e eu creo que aí sí que hai un camiño de integrar e de que todos aceptemos a diferencia, ben sexa física, por unha enfermidade ou por calquer outra cousa que nos faga diferente. Eu creo que é importante poñer eso riba da mesa e nos tratamos como institución de camiñar nesa vía, que a Fundación Breogán tamén fai moito traballo nesa integración plena, que tamén de como percibimos o distinto á sociedade. Eu creo que aí pareceu super interesante que fixeras fincapé neso, porque, bueno, calquera que sufra, calquera que se salga da norma bonita, digamos, pode empatizar cas palabras que dixeches, así que a mí parece importantísimo. E nada, pois, convidaros a todas e todos a este partido deste sábado, un partido ben importante no Deportivo. Estamos aí tocando ca punta dos dediños o objetivo, que é a permanencia. Falta moi pouco, estamos seguras que se vai conseguir, así que nada, que todo ese calor que dan os aficionados do Breogán ao equipo, pois trasladalo tamén á asociación tan importante como é Aspalu, e nada, vémonos o sábado no Pazo.